Coñezo o que tes, o que nos vas presentar hoxe, o que tes entre as mans. Eh, coñezo porque xa xa presentamos outras dúas. Presentamos duas... volumes anteriores. Anteriores, ademais moi interesante, moi compostelán. Conta María por detalles. Pois pues mira, eh Santiago para picheleiros de Mariano Casas, neste caso o que te dicía, o volume 3, Guía para camiñantes no Mar de Pedra. Eh, a primeira vez que eh, que recibimos isto, eh, ti si o miras así a simple vista, falamos, parece a lonely as guías das non? Pero non, este é máis daqui, sabes que é para picheleiros. E que ten interesante isto? Pois, bueno, as ilustracións, Mariano Casas elixe sitios determinados de Santiago, algúns moi coñecidos, outros non tanto, porque eu, por exemplo, descubrín, pois, eso, algunha cousa que, que, que non sabía, descubrín a conta de, de mirar aquí, non? E fai un... A ver, neste caso, como este ano foi así un pouco raro, Eu creo que esto o fixo algún seguramente xa o teria feito antes, pero debo facer moito no confinamento, non? Porque a primeira páxina xa pon o estado picheleiro viviu no 2020 unha extraña invasión, pero esta vez non foron tunos nin peregrinos nin trenes, nin turistas preguntando onde está a catedral, non? Entón fala mm, deses sitios, tamén fala de, de como a cidade que lo quedou baleira, de como se escoitaban os paxaros, bueno, fai un pouco esa introdución, non? E entón Eu creo que dibuxou sitios moitas veces baleiros pensando un pouco neso, non? en que non, en que non estaban os compostelás, nin os sí, turistas, sí, sí, sí. nin os visitantes, nin os estudiantes polas rúas. Pero eso, o que decía de que fala de cousas, pois pues de sitios coñecidos. Aquí sin ir máis lonxe, aquí ao lado temos Cepeda, non? Pois pues Cepeda é un dos sitios. Hombre, pero Cepeda é, é, é algo característico, é eh unha tenda característica sí. de, de Compostela, de todos os pixeleiros. Todo, efectivamente, fala tamén da que xa pechou da papelería Compostela e un pouco máis abaixo. Sí, su... Miguel bueno, González. Pues tamén, efectivamente. Pero bueno, hai sitios, esos son sitios coñecidos, pero fala de outros que non son coñecidos. E a verdade é que ten algún sitio, dime algún ten, algún sitio ten si te así acordas. Unha curiosidade. Pois pues mira, eh, se si che digo que non me dou tempo a ler onde estaba, pero fala eh, inculta eh, de min porque Begoña Camaño era unha rapaza eh, aí pola Rúa de San Pedro, ten varios ten dous libros escritos e eh, faleceu. E hai un parque, Begoña, Begoña Camaño, e eu entereime pois, pues, por este libro, por exemplo. pois pues, acabo, me de enterar así eu que... tamén xa non é simplemente cousas coñecidas, sino tamén descubrirnos, descubrir sitios, sitios que seguramente están, moitos non coñecen. Deste Santiago máxico que cada eh, sempre decimos o mesmo, sempre temos algo, algún rincón, sí, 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 algunha sí. esquina, alguna rúa ou neste caso algún parque que ou plaza que que descubrir, e sobre todo vendolo, e vendo a través dos ollos de Mariano Casas. De Mariano Casas que é eh, texto e unhas ilustracións fermosísimas. Pois a terceira, a terceira parte, nós xa temos as outras dúas, así que vamos por esta, merece a pena, pero non só so, pos de aquí, tamén pos de fora, eh?